Long Life de Kane en 60 segundos. 1989. Estamos ante un dos grandes discos da época da Golden Era of Hip Hop, que estamos falando do 88 ao 96, máis ou menos. Este disco é do 89, por un dos grandes arquitectos da escritura técnica hip hop, vale? Este é o primeiro disco de Big Daddy Kane originalmente, el solo, como solista. Este é o seu primeiro traballo en solitario. Anteriormente tiña feito cousas con The Juice Crew, crew da que falaremos noutro momento. E como todos estes, pois as producións eran do beatmaker de Queens, Marley Marl. Igual que en principio o disco de Eric B. and Rakim, que falaremos del. E bueno, había un pouco de conflicto porque, según todos esos, pois Marley Marl solo facía os beats, non producía. Foi certificado ouro e é un discazo que tens que escutar unha vez na vida.